Nesa loita para mellorar as rentas dos nosos agricultores e gandeiros temos que traballar nunha formación transparente e xusta de precios. E para facer eso temos que empezar por corrixir o noso discurso. Para poder defender unha situación de déficit non podemos permanentemente crear unha situación de alarma de que todo está mal, que todo funciona mal, que nada é positivo. Temos un momento de estabilidade no sector do leite, no sector da carne, que tenemos que traballar codo con codo para ver como mantemos. Eu agradézcolle especialmente ás industrias de leite que están hoxe aquí, a imensa maioría, as de carne, as bodegas, que estén nesta congreso, porque non son os nosos enemigos, son os nosos colaboradores imprescindibles para que aqueles alimentos que producimos cheguen aos consumidores. E dígolle á industria tamén, temos que romper ese pasado de confrontación. Hai elementos suficientes nos observatorios de precios, nos costes de produción, para que todos sepamos, igual que a administración, do que costa producir un litro de leite, do que costa industrializalo e do que costa levalo á distribución. E do que temos que loitar é que poder ter mecanismos que nos permitan de forma transparente que ningunha das partes se abuse da súa posición dominante. Temos a multitud de explotacións, producimos elementos de calidad, pero producimos alimentos perecedeiros. E temos, polo tanto, unha eiva que se non chegamos a un acordo para que nos recollan o produto, quedamos ca situación de telo que tirar. Non podemos continuar ca dinámica de contratos de adhesión. Non pode ser que a industria de calquer tipo nos poña un contrato encima da mesa e ou firmamos ou non nos recollen o produto. Non queremos que quede todo no sector produtor, pero sí ten que quedar o margen suficiente para poder vivir dignamente.